Saúdos, benvidos unha semana máis a Soltando Estacha, esta cita intersemanal que temos coa Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Este é o capítulo, o episodio número 10. E 10 van ser as regatas das que imos falar, porque tivemos 5 na pasada fin de semana, despois de que se reanudara tras o Campeonato de España, e veñen 5, e isto está que arde absolutamente. Xa temos un campeón, hai moitísima pugna polos dous títulos, tanto na Liga como na Liga Femenina, e hai loitas por todos lados, permanencia, postos de honra, así que, sen máis dilación, comezamos, imos coa cabeceira, Pablo, e comezamos con Soltando Estacha. Bueno, pois imos facer este programa como se fora a champa final. Vai ser unha champa de máis ou menos unha hora para repasar todas as regatas. Temos a moitos e a moitas convidadas. Hai moito que ver. E imos comezar pola Liga B. Pola Liga B, que o sábado tivo regata en San Bertolameu de Meira, a segunda bandeira Illa do San Bertolameu Fandi Costa. Era a quinta xornada desta competición. E a ver que aconteceu nesa proba organizada por San Bertolameu. Así que dentro vídeo vemos que aconteceu o sábado no primeiro asalto da fin de semana da Liga B. A antepenúltima xornada da Liga B tivo como escenario Meira en Moaña. Segunda bandeira Illa do San Bertolameu Fandi Costa. Logo da fin de semana de parón polo Campeonato de España, os 7 equipos desta competición entraban na recta final da temporada. Soltarían Estacha na primeira quenda, 3 embarcacións, Muros, Salgado Perillo e Vila de Cangas, que remaban as augas da súa ría, da de Vigo. Os do Morrazo sorprendeunos no primeiro longo Perillo, pero a Balea tomou o mando no segundo parcial e a metade da regata xa adiantara os de Oleiros. As posicións non variaron nos dos últimos longos. Impúxose Vila de Cangas, finalmente con 18 segundos de vantaxe respecto a Salgado Perillo. Terceira cruzaba as boias de meta Muros. 4 primeiras da xeral da Liga B comparecían na quenda de honra coa líder Castropol, buscando prolongar a súa condición de invicta no campo da segunda da xeral de San Bertolameu Versi B. Xunto a ela remaban Amegrove e Cedeira. No primeiro longo, Castropol rachou a regata e a emoción centrouse no duelo dos locais con Amegrove pola segunda praza. Lucindo a camisola amarela de líder, Castropol efectuaba a segunda ceaboga claramente destacada, mentres que San Bertolameu ia decantando seu favor o pulso coa Pabliño. Non houbo sorpresas en Meira, triunfo contundente unha vez máis de Castropol, quinto a temporada. A filial de San Bertolameu chegaba 17 segundos máis tarde, terceira Megrove e Cedeira tamén melloraba o tempo de Vila de Cangas. Bandeira Illa do San Bertolameu Fandi Costa para Castropol. Os asturianos invictos acariciaban o título da Liga B e o ascenso. Sí, co paso da temporada o progreso notase desde o meu punto de vista. A regata foi bastante boa, e a anterior tamén. Bueno, non se deu, pero bueno, que penso que aínda fixemos unha boa regata dentro das nosas posibilidades e seguiremos pelexando. Clasificación en Meira con Castropol primeira e os locais segundos, mesma orde na xeral, con Amegrove aumentando a 3 puntos a súa vantaxe sobre Cedeira na carreira por entrar no playoff. Pois aí tiñamos a primeira entrega da fin de semana no campo de regatas de Meira, en Moaña, foi a Liga B, e para analizala, pois temos a un remeiro do conxunto local que está aí coa camisola, aí recén chegado, supoño que aínda de adestrar. Está con nós Alejandro Rivas. Hola Alejandro, boas noites. Ui, tes que desmutearte aí, Alejandro, debe estar muteado. Dai aí a desmutearte. Ui, non te escoitamos. A ver, proba aí a darlle, que debe estar co móvil. A ver, que proba aí Alejandro. Non vai. Mira, facemos unha cousa. Entras e saes, Alejandro de novo na conexión, e normalmente este truco, sempre explicamos aquí, funciona. Pois con Alejandro Rivas imos falar, remeiro de San Bertolameu ou Versi B, que como puidemos ver nese resumo quedou segunda,
recuperou un pouco a súa situación na táboa, porque xusto antes do parón, na regata de Amegrove, de Porto Meloxo, ali queda Ahora, a segunda Amegrove e terceira. Ahora sí, Alejandro. Ahora, que tal? Boas noites, como estamos? boas noites. Ben, ben. Bueno, Chegamos hace pouco aquí. claro, chegaste a adestrar. Bueno, o que penso que aínda non variades os horarios, non? Aínda que se fai de noite agora cada vez antes, vos seguides máis ou menos coa mesma rutina, non? Sí, ao final adoptar un pouquiño o horario a xente que traballa e non se pode adiantar, pero bueno. E toca remar de noite xa, ao final. Sí, notase ao principio de verán e agora chegando setembro xa se vai facendo un pouquiño máis de noite. Bueno, como dicíamos, intensísima fin de semana que tivestes no voso club, en San Bertolameu. Pero imos centrarnos agora no que aconteceu na regata do sábado, que os teus compañeiros de club aí estiveron ben, segundos, no? Eu creo que eran un pouco doídos antes do parón, co terceiro posto no Grove, e segundos que balance fai o club. Sí, bueno, nós queríamos nesta regata volver a ter esas sensacións, ¿no? De volver a quedar segundos, porque na outra regata na casa de Amegrove foi a única regata que nos ganou. Queríamos volver a ter esa sensación, ¿no? De despois do grande que é Castropol no mundo dos humáns ser os primeiros. Sí, porque, bueno, xa nin a esperanza tiñades, non? De sorprender a Castropol, necesitabades un erro, non? Que cometeran un erro nunha virada ou algo así. Bueno, saír en Meira sempre se sale a ganar, entón despois a regata ponte no teu sitio, pero bueno, eso, Castropol ten un puntiño máis por enriba e nada. Nós, no máximo que podemos facer, a verdade é que cumprimos. Castropol que rachou a regata en do primeiro longo e vos estivestes aí controlando ben a Amegrove. Houbo o vento, non sei se comentastes aí, si que houbo algún cambio, non? Dunha manga a outra, non? Sí, o vento sí que se levantou un pouquiño máis do que pensábamos. De feito, no terceiro largo tamén rotou un pouquiño, pero bueno, soupemos acoplarnos ben ao que nos viña da regata. A verdade é que ben, moi ben. Bueno, imos ver, pedimos aí a Pablo que nos poña aí os tempos das quendas para ver como foi esa evolución que comentaba agora Alejandro. E aí temos, non? Esa curiosidade no segundo longo, sobre todo, non? Aí Vila de Cangas, bueno, estaba por aí. Vamos a ver, que había aquí un tempo curioso. 11:22 Vila de Cangas, que tiña aí mellor tempo que Cedeira. Despois sí que Cedeira podemos ver que ao final pois meteulle aí 24 segundos. Están pasando cousas na Liga B, nalgúns longos super curiosas aí co vento. Bueno, ao final é o que pode pasar no mundo do remo, ¿no? Que empeza a cambiar durante a regata. Ao final estás a remar no medio natural, non remas nunha piscina, é o que hai, é o que toca. Adaptarse o máximo posible e xa está. Bueno, o vosso equipo, cando chega ao final do primeiro longo e ves que Castropol te leva 22 segundos, non sei se yo comunican, supoño que sí, o patrón polo pinganillo, que pensades aí? A verdade é que pensamos que se non pode ser o primeiro, que sexa o segundo, e nada, a seguir peleando ata o final. Bueno, xa que remabades na casa, fixestes un tempo final de 22:05:22. Vos tedes máis ou menos controlado o tempo, sabedes máis ou menos por onde ides acabar? Digo, se imos a quedar en 21:30 ou en 22:30, máis ou menos tedes iso controlado? Sí, a ver, máis ou menos, depende do día que faga, non? Non é o mismo que sexa mar plato que haya de proa popa ou que veña de costado. Obviamente, pero bueno, máis ou menos.
Bueno, e o tempo este 22:05 que soubo vos ben? Bueno. Sí, ademais, o que che dixen, levantouse máis vento do que pensábamos, eu penso que sí, ademais, creo que foi a regata, se non me equivoco, que máis cerca de Castropol quedamos, non? Se non me equivoco. Pode ser, sí. Moi ben, a verdade. Máis cerca que no Grove, seguro, que era a última referencia que se tiña. Sí, porque ao final foron 18 segundos. Aí vemos, bueno, 17, aí vemos a tábua desta regata, que antes víamos o vídeo, e realmente o que se cumpriu foi a clasificación xeral, aínda que o día seguinte en Castropol cambiou un pouco, pero están as posicións na Liga B moi definidas, non? Sí, a verdade é que, ademais, Castropol xa é o campeón, que, por certo, felicitalos. Nós xa temos matemáticamente, non, o playoff asegurado. Creo que a Megrove tamén. Al menos sí, bueno, que pase matemático algo. No, pero teno bastante decantado. Despois veremos aí a Xeral. Virtualmente. Pero bueno, ahora nós temos os deberes feitos. Nada, a pensar na próxima regata que en Muros, despois ao playoff. Bueno, unha situación un pouco esa do playoff, non? Cando está unha filial metida polo medio, porque ao final, ainda que gañedes o playoff, dependedes do que fa o equipo A. Como vedes esa posibilidade de que haxa un dobre ascenso? Nós vamos a meterlle presión a Traíña A. Que nós, os deberes feitos, e eles no playoff da ACT se van que fagan eles o que vexan. Pero bueno, nós ao final somos os ves como opcións a Trañeira de dar o salto? Sí. Eu miro tanto a Bueu como a nós, miro opcións, a verdade. Bueno, e o día seguinte houbo regata a Liga, esa xa comentaremos despois o que aconteceu aí en Meira. Pois Alejandro, os imos rapidísimo porque temos moitísimas regatas, xa che digo, houbo entre 5 que houbo e 5 que imos ver da fin de semana que ven, pois agradecerte a túa presenza aquí en Soltando Estacha e sorte no que queda a temporada, sobre todo nos playoffs, tanto do equipo A como do B. Moitas grazas, Alejandro. Nada, a vos. Aí tiñamos a Alejandro Rivas, aí actuando de voceiro de San Bertolomeu Bersi B, que quedou segunda na regata a súa casa, e así estaba a clasificación xeral na noite do sábado, e na mañá do domingo, que a regata en Castropol foi pola tarde, pois con Castropol, que tiña 6 puntos de vantaxe, é dicir, bastaballe o día seguinte con rematar, a regata era suficiente para que Castropol se proclamara campeón da Liga B, San Bertolomeu Bersi B, segunda, e a Megrove, que aí tiña 3 puntos de vantaxe respecto a Cedeira. Despois veremos o que aconteceu. Pois seguimos aquí repasando o acontecido na fin de semana e agora ímonos a Liga A. Ímonos a Narón, que aí houbo, como sempre, na Liga A esta temporada, a verdade que son regatas apaixoantes. Imos ver máis dun final o sprint, así que moi atentos o resumo que vai picar aquí Pablo do que foi a cuarta bandeira Cidade de Narón da Liga A. Na NSA da Gándara, en Narón, a máxima categoría masculina do trofeo Xunta de Galicia, celebrou a súa 10ª xornada. As 12 embarcacións da Liga A reencontráronse tras aparéntese polo Campeonato de España e ian medir forzas na ría de Ferrol. Cuarta edición da bandeira Cidade de Narón, e o equipo anfitrión botábase auga para compartir a quenda inicial con Cesantes Roda Vigo, Mugardos e Puebla. Regata 4 longos e cesantes, a máis rápida no primeiro parcial era alcanzada na segunda C a boga por Narón. 8 segundos máis tarde tamén manobraban igualadas Mugardos e Puebla. Había en xogo puntos moi importantes na pugna por evitar os 2 postos de playoff de permanencia e Cesantes apuntouse a victoria ante Narón por menos dun segundo. Terceira entrou Puebla por diante de Mugardos. Arrancaba a segunda serie con Mera, Mecos, Rianxo e a filial de Cabo da Cruz. Rianxo completaba os 2 primeiros longos en cabeza, diferenzas mínimas respecto a Mera e Mecos. Cabo ya descolgada. Rianxo comezou o último longo con 2 segundos de vantaxe, pero Mera bateu unha por 28 centésimas. E tamén o sprint Cabo superou a Mecos.
Quendas moi emocionantes e a de honra non oía ser menos, con Tirán Pereira, San Bertolomeu Bersí, Chapela Wofco e a líder Bueu Tecarsa. No Ecuador da regata, a primeira Seral viraba 2 segundos antes que os dous equipos moañeses. Chapela cedera terreo. Victoria da líder a 4 segundos. Terminou San Bertolomeu, a 6 Tirán, e Chapela conseguiu o seu objetivo de facer cuarta na bandeira. Bueu Tecarsa reforzou en Narón a súa condición de líder. Sétimo triunfo da temporada para Maruxía e novo paso cara ao título. Moi contento, disfrutando das regatas. Estáse vendo que este ano pois hai moi boas regatas en cada unha das tres tandas. En general muy bien, porque no teníamos buenas sensaciones por las regatas pasadas, que no habíamos hecho ahí unos buenos resultados, pero la verdad que hemos vuelto otra vez a estar ahí arriba, intentando estar cerca de Chapela. De dentro ben, a verdade que o primeiro e o segundo largo un pouco asustados, pero unha vez salimos na segunda virada para o terceiro, xa empezamos a coller a sensación boa, e xa nos fomos de meira. Clasificación da xornada coas 3 embarcacións do Morrazo no máis alto. Na xeral, Bueu recuperaba os 4 puntos de colchón sobre San Bertolomeu. Aí tiñamos esa 10ª xornada da Liga A en Narón. E para comentar o acontecido na Ría de Ferrol, acompáñanos Bruno Vidal, remeiro do conxunto local. Bruno, boas noites. Boas noites. Bueno, menudo sprint que tivestes que meter aí con cesantes. Víamos agora aí no resumo. E que corpo se queda cando te baten por, creo que 28 centésimas, ¿no? Creo que foi a diferencia. Nada, a verdad que doi un pouco a ser regata da casa, pero bueno, é o que hai, que lle vamos facer. Habrá que apretarse antes para a próxima. Bueno, como vivistes esa primeira quenda que foi realmente espectacular? Nada, non saímos a ganar a tanda e vimos que se nos puxeron diante e que non fomos quen de responder. Nada máis, non podemos facer nada máis. Pero vos contabades con Cesantes Rodavigo como principal rival esta fin de semana, porque vendo as últimas regatas, podía estar igual por aí Puebla, non? Que tivera unha fin de semana moi boa, non hai moito. Mugardos podía tamén estar pola motivación de estar aí ao lado da casa, pero Cesantes deu un aviso despois do que iba a confirmarse o domingo, que xa falaremos diso. Contabades con Cesantes aí loitando con vos? No, a ver, sabíamos que calquera dos tres que están na nosa tanda que en calquer día poden dar guerra, entonces nós saímos e o que quede guerra, pois hai que lutar contra ele e pouco máis imos facer. Bueno, como estaba o campo de regatas? Porque outro día na previa, creo que dicía Dani Pérez, o adestrador de San Bertolomeu Bersí, que un campo de regatas duro, ¿no? Como estivo? Home, a verdad que o campo de regatas pouco hubo que queixarse porque estaba a marea moi chea, había casi 5 metros de calado. A verdad que, a ver, é un campo duro por culpa das correntes, pero o que é por calado vai sobrado este ano. Bueno, hai que recordar que era a primeira vez que vos, Narón, estabades na Liga A, na regata do voso club, non? Tras o ascenso do ano pasado. Supoño que unha motivación especial verse aí na Liga A, cos mellores equipos de Galicia en casa. Sí, a verdad que un ano moi especial para nosotros e diante da nosa casa, diante da nosa xente, pois sempre nos gusta facer boa regata. Bueno, vimos a ver aí os tempos das distintas quendas, que como víamos aí, Bruno, houbo tamén sprints, pois prácticamente nas outras dúas tamén. Aí temos a igualdade absoluta na primeira entre vos e Cesantes Rodavigo. Despois, na segunda, non sei se xa poideches ver desde fora, pero tamén final apretadísimo, entre mera, sobre todo chamativa remontada de Cabo da Cruz, que podemos ver que estaba a 9 segundos de Mecos e acaboulle remontando. Non sei como, despois xa me explicas iso, e na quenda de honra, a vitoria de Bueu, que sempre foi aí en cabeza. Bueno, que te pareceu en global aí todo o que aconteceu na vosa casa? A verdade que ben, pareceu todo ben, que foi unha regata que se disfrutou, que estuvo sempre apretado de principio a fin en todas as quendas. Eso sempre é bonito de ver para a xente que está fora vendo todo eso. Bueno, pero remontar 9 segundos que perdes a metade de regata é unha cousa que poucas veces se ve o que fixo Cabo da Cruz respecto a Mecos, non? Sí, a verdade que hai que botarlle ganas, que non se fai fácil a cousa. Sí, porque o fácil é desconectar, ¿no? Cando te ves aí que dis, bueno, xa estou a 9 segundos,
Empezan as protestas no barco cando te ves descolgado. Como se vive? Sempre hai un pouco de todo, sí. Sempre hai un pouco de malhumos, de algún que quere remontar, outro que di que xa está, que xa que ganaron. Pero bueno, si vamos todos a unha, sempre se remonta algo. Bueno, víamos aí no vídeo, pero vemos tamén agora como quedou a clasificación xa ordenada, con esa vitoria de Bueu-Tecarsa. E no voso caso, décimos, estades pois nunha situación super plácida, non? Coa permanencia xa conseguida, dende hai xornadas. Como estades vivindo esta recta final da temporada? A verdade que relaxados demais, diría eu, pero bueno. Toque de atención, aquí llevamos un toque de atención a traiñeira. Sí. Vamos un pouco relaxados demais, pero bueno, xa sabendo que o objetivo está cumplido, pois se rema de outra maneira, vas desconectar máis para regatas, se pensas noutras cousas, vas a disfrutar, se non vas a loitar, pero bueno, sempre hai que estar optando polo máximo, como se poida. Bueno, antes de despedirte, quedamos aí como objetivo as dúas regatas da fin de semana e despois seguro que queredes facelo ben no Teresa Herrera, non? Decíame outro día ainda o teu compañeiro que entrou no programa. Sí, é verdade que ahora sabendo que o objetivo está cumprido, pois, por marcarse outro objetivo sería o Teresa Herrera ahora mismo e intentar facelo o mellor posible, a verdade. Bueno, Bruno, pois moitas grazas por acompañarnos. Vexo que tes por aí a bici. Non sei se chegaches a hora de adestrar en bici. No, xe non tocou na bici, xe non. Non se non tocou na bici. Bueno, pois a darlle duro. Aí no que queda, que non haxa ningún tipo de relaxación, a darlle duro no que queda de temporada. Sí, señor. De Narón. Graciñas, Bruno. Moi ben, gracias a ti. Hasta logo. Aí teñamos a Bruno Vidal de Narón. Vamos ver como quedaba a clasificación xeral despois desta regata Cidade de Narón, co patrocinio do Concello, que sempre hai que dicir os concellos que se involucran con este deporte. E aí tiñamos Bueu-Tecarsa, que tiña 4 puntos de vantaxe respecto a San Bertolomeu Bersí, pero iso ia cambiar o día seguinte, porque imos agora a ver o resumo do que aconteceu na Liga A o día seguinte, que foi en San Bertolomeu. Aí se viviu a 8ª bandeira illa do San Bertolomeu, Concello de Moaña. Así que, Pablo, lanzamos ese resumo, que creo que toca, temos tantos hoxe, que creo que toca o da Liga A, e vemos o que aconteceu na regata televisada en directo pola Galega. Aí temos como estaba ese campo de regatas, o mesmo que o día anterior na Liga B, e aí temos imaxes da primeira quenda, con Puebla, que pasaba por diante de Cesantes Roda Vigo. Cesantes, que o día anterior sorprendera a Narón no sprint, e que aquí a sorprender xa absolutamente a todos, porque estivo un chanzo por riba aos outros equipos. Vemos aquí como Cesantes, segundo longo espectacular do conxunto redondelán, abría oco, era Puebla que a seguía, mentres que despois os veciños de Ría, Mugardos e Narón quedaban emparellados, loitando aí por evitar a cuarta posición. Cesantes que non houbo quen a parara, incluso hubo algún momento que daba a sensación que polos tempos que estaba marcando podía sorprender a algunha das trañeiras da quenda intermedia. Entrada de Cesantes, así o celebraban, porque na loita pola permanencia, se hai tensión por riba, na permanencia esta é aínda maior, e aí celebraban eses probables 4 puntos que ian sumar. Imos coa quenda intermedia, que esta estivo, pois, algo máis que apaixonante. Vemos aí igualdade absoluta, tamén na de honra, a verdad que houbo moita igualdade. Rianxo, que sempre ten ese primeiro longo super explosivo inicial, e ia darse un caso curioso nesta quenda, porque a orde na que rematou foi xusto a inversa da do día anterior en Narón, é dicir, a que quedou cuarta, que fora Mecos, ia levarse a vitoria. E na retransmisión televisiva, pois aínda o salientaban, ¿no? Que foi espectacular as viradas que fixo Mecos, e que aí estivo un pouco a clave. Aí vemos esa terceira virada, xa afrontando aquí a ser o último longo en Augas de Meira, nesta regata organizada pola Sociedade Deportiva San Bertolomeu. Igualdade absoluta, e no que foi prácticamente un sprint final, pois esa situación de Mecos, que aí temos en imaxes, que de quedar cuarta na súa quenda de anterior, pois quedou primeira, e Mera, de quedar primeira, pois quedou cuarta e última
dentro da súa serie. Por moi pouco vemos como foron as diferencias e outra celebración ao grande dos remeiros de Mecos, que seguro que estaban ben cabreados polo resultado do día anterior, sobre todo por como a pasou a filial de Cabo da Cruz, e aí sacaban toda a rabia contida. Imos xa coa quenda de honra, na que unha semana máis o equipo local, neste caso, que era San Bertolomeu Bersí, pois defendía unha bola de partido, porque no caso que gañara Bueu Tecarsa, a liga quedaría prácticamente vista para a sentenza. Habíamos as tres do Morrazo igualadas, Chapela que se quedaba descolgada, e comezaba Chapela unha contrarreloxo para intentar mellorar os tempos, sobre todo o de Mecos, ¿no? Que era o que a máis rápida na quenda intermedia. Vemos como San Bertolomeu e Bueu viraban aí a par, e a partir deste momento foi a Terca, o conxunto que remaba en casa, que encolleu unha mínima vantaxe. Comezaba prácticamente unha traiñeira de marxe o último longo, e aí o equipo local estivo fortísimo, pechou ben a regata e acabou sumando a súa terceira vitoria da temporada. Bueu Tecarsa, que entraba a segunda, vía como a situación pois na táboa era igual a antes do inicio da fin de semana. Terceira remataba outro equipo de Moaña, como é Tirán Pereira, cuarta Chapela, que tamén facía cuarta na bandeira, que aí recollía o patrón, a presenza da alcaldesa de Moaña e tamén do secretario xeral para o deporte da Xunta de Galicia, de José Ramón Lete. Pois iso foi o que aconteceu na regata televisada desta fin de semana, e para comentala temos a Manu Bernárdez, remeiro de San Bertolomeu Bersí, o equipo que se impuxo na súa casa. Hola Manu, boas noites. Boas noites, que tal? Bueno, vaya vitoria que sabe, pois, mellor que as outras, supoño, ¿no? Porque ao final o gañar en casa sempre é especial. Home, ganar sempre sabe ben, pero se ainda por riba ganas na casa diante da decepción da familia, pois sempre é un sabor diferente. Bueno, como xestionastes un pouco o varapau do día anterior, podemos decir, ¿no? Porque cada vez que Bueu se impón nunha regata complícase máis o objetivo de revaliar o título. Gardastes algo en Narón para casa ou non? Ou non se gardou nada e foron as dúas a tope? A ver, podría dicirte que sí, pero podría dicirte que non, porque fixemos trocos. Eu, por exemplo, pasei de babor a estribor, hubo xente que tamén se trocou, entonces guardar xente como tal non guardamos a nadie. Simplemente, pois, xogamos coas cartas, coas poucas que temos, porque non é que teñamos un equipo moi amplio, entonces simplemente xogamos co que temos. E o que ti dicías do varapau, pois, nada, aquí trátase de asumir os golpes, e non tanto de pegar forte, sino de asumir os golpes que che van dando e estar día a día aí, porque senón a competición non sería nada, se non te levantas despois de cada varapau que che dan. Saber encaixar, ¿no? Saber encaixar, que nunha competición de regularidade é clave, ¿no? Bueno, vemos aí esas imaxes espectaculares, a verdade, da regata, a celebración e un pouco a estrategia que seguistes, cal foi? Apertar a tope no terceiro longo, despois dun pouco de tanteo, cal era o guión que levabades? Home, sendo realistas, o guión que levábamos era dende comezo de regata intentar dar un golpe de autoridade, pero sendo conscientes de que tanto Bueu como Tirán teñen moi bo primer largo. Entonces, sabíamos que o primeiro largo iba a estar aí difícil meter a cabeza, pero sobre todo manter moita constancia, porque vas con unha motivación especial, entonces manterte aí todo o rato constante iba a ser a diferencia. Tal cual, o sea, de feito chegamos a última virada a nada, medio barco por diante, iso que nos deu a vitoria, porque tampouco foi unha vitoria moi holgada, que se diga. Bueno, unha vez que virastes en cabeza, aí sí que seguro que hubo algún comentario dentro da trañeira de que dentro da Terca que isto non se escapa, ¿no? Ou non se pode escapar, ni polo civil ni polo militar, ¿no? Home, a ver, si te teño que decir todos os comentarios que se van dicindo durante os largos... Bueno, pues, para iso estamos aquí, para que se saiba a intrahistoria. Home, a ver, sí que é certo que durante toda a regata van soltando comentarios de apoio, de ánimo e cousas do estilo, pero no último largo hai comentarios de xente que está nerviosa, de que, joder, tes a bandeira na man,
pero sabes que podes liala porque xa nos pasou en 2 regatas. Entonces hai comentarios de todo tipo, pero sobre todo comentarios positivos conforme pues, vamos chavales que estamos na casa, que a xente da nosa familia venos a ver, esta a nosa regata, pois cosas que che va motivando un poquinho máis, porque ao fin e ao cabo é que buscas motivar os teus compañeiros e aferrarte con eles. Bueno, vemos os tempos das 3 quendas, a verdad que estiveron interesantes, moi interesantes as 3. A Televisión de Galicia está tendo bo ollo porque as regatas que colle, bueno, eu non sei o que acontece na ACT, este ano non a estou seguindo, non teño demasiado tempo, pero que a Liga Galega, o espectáculo que ofrece é brutal, e vemos Cesante Roda Vigo, non sei se o pensabas que podían facer esta regata, boísima, unha fin de semana, e despois a vitoria de Mecos, ¿no? Na segunda quenda. Home, a verdad que xa se ve, as 3 quendas están sendo moi igualadas. E o bonito que teñen é que dentro das 3 tandas hai todo o rato, bueno, altibaxos por moitos equipos, porque tanto na primeira con Narón, Cesantes, sabes, cada día están un diferente. Na do medio é brutal, o sea, me parece unha quenda brutal, están virando... A do medio é unha cousa que creo que a veces se ve, Eu, a verdad que creo que son os que peores deben de pasar. E despois nós, pois, gaña Bueu como gañamos nós, como gañou Tirán, o sea, está sendo a verdad que está sendo unha liga bastante chula, porque non é como outros anos que ganaban un ou dous equipos e o resto, pois... O ano pasado, vos mesmos, ¿no? Por exemplo. Sí, pois sí, a ver, a verdad que sí, o ano pasado foi moi diferente a este. Pero este ano, sabes, todos os días son darse de paus contra os rivais, porque é certo que hai un nivel brutal. E cada vez máis temos mellor nivel en Galicia. Bueno, que ben estamos pasando aí vendo a retransmisión. Imos ver como quedou a clasificación da vosa regata. Bueno, e unha vez con esta vitoria, as contas, gañando todo non vos dá, ¿no? Ten que cometer un erro Bueu te Carsan algunha, ¿no? Ou que Tirán vos bote unha man. Que mira que as voltas que pode dar a vida, ¿no? Que dependedes de Tirán. Si gañades todo, claro. Home, sí, para empezar, teríamos que gañar todo, que visto o nivel que ten Bueu, tes que facer todo moi ben, o sea, o que implica ter un rival dos rivales realmente, tan bons, e que te obligan a facer todo moi ben para poder gañar. Pero sí que é certo que temos aí unha pequena desventaxa e dependemos, pois, oye, de que se mete Tirán polo medio, pois mira, ainda nos botan a man. Que somos veciños, tanto para o bueno como para o malo. Ahora aí tirando de amizade cos de Tirán Pereira. Esta fin de semana que se produce xa foi o corte para Concha, ¿no? O sea, tedes aí o billete, ¿no? A invitación, efectivamente. Xa tivemos que pedir... No, tivemos que pedir cada un os días, cada un coa súa empresa. Eu como teño a miña, pois non teño problema, pero... De que a túa empresa? Aproveita aquí para facer publicidade, mano. Nada, eu teño unha empresa de jardinería que, bueno, somos unha empresa pequena, pero estamos para facer para poñer as cousas en orde nos jardines. Para o que toque. Sí, para o que toque. Pois en día hai que facer de todo. Pero iso, xa hai que empezar a arreglar os días, buscar hoteles buscar unha motivación máis, porque, ostra, ir a Concha, a verdade que é unha motivación que todo remeiro quere ir. Bueno, dicíanos agora a teu compañeiro Alejandro, falando da Liga B, mandábamos un recado aí a Traiñeira A, que a poñer esas pilas no playoff, porque eles tamén queren subir. Sí, xa escutei que algo de presión xa nos meten eles. Non chega só co entrenador ou coa directiva, que eles tamén... Pero é normal, porque eles son casi todos rapaces ou xente moi maior que leva moitos anos en remar. Entonces, verse na tesitura na que están é unha motivación da ostra, porque, joder, poder subir a Liga A e que teu equipo de referencia este na CT, iso motiva tanto a rapaces como a xente que pode estar nos dous equipos, como no caso de Cabo. Pois é unha motivación durante a temporada que é guapísimo, vamos. Bueno, levamos aquí 10 programas soltando estacha e aínda queda o máis emocionante da temporada, que vai ser aí os playoffs e todo que ven. Manu, pois moitas grazas por estar aquí con nós. Os imos un pouco rápido porque temos moitas regatas que
que repasar, graciñas e sorte no que queda de temporada. Un saúdo. Pois nada, veña, un saludo e moitas gracias, Aí teñamos a Manu Bernárdez, con el analizábamos a vitoria de San Bertolameu, Oversea, na súa regata, e así queda a Seral con Bueute Carsa, que ten 3 puntos de vantaxe respecto a San Bertolameu, ese é o duelo polo título, e despois, aí na zona media da táboa, vemos aí que está Mera con 71, Rianxo con 71 e Mecos con 70. Están pelexando pola sexta posición, tanto a terceira, obviamente, para Tirán, a cuarta para Chapela Wolf, que están bastante definidas. Despois por abaixo, Narón, como comentábamos antes con Bruno, está pois máis ou menos aí en auga de ninguén. E despois como se pon a loita por evitar o playoff de permanencia. Porque Cesante Roda Vigo fixo 8 puntos na fin de semana e púxose a un de Puebla. Puebla de collera moitísimo oxíxeno antes do parón, a queda descolgada en Mugardos, pero que Cesante Roda Vigo, que ademais, depois imos falar con eles, esta semana van remar en casa, está a loita, pois se cadra aínda máis emocionante que a do título. E mira que está emocionante a do título. Pois isto foi o que aconteceu, xa despachamos as dúas de Meira, esa fin de semana que preparou San Bertolameu en Moaña, e ímonos agora, facemos unha diagonal no mapa de Galicia, saímos incluso de Galicia, para chegar a Castropol, a Asturias, e ali imos comezar o repaso coa bandeira feminina, coa primeira bandeira feminina princesa de Asturias nunha tarde fermosa en Asturias que vivimos. A dobre cita en Castropol continuou coa penúltima xornada da Liga B, 34ª bandeira princesa de Asturias, na que se encargaron de subir o pano Muros, Vila de Cangas e Salgado Perillo. A mellor na xeral deste trío cumpriu co agardado e Vila de Cangas pasaba polo ecuador da regata en cabeza. Perillo non puido seguir o seu ritmo e Muros tiraba a terceira. Posicións habituais nesta quenda, cos cangueses primeiros, os violeiros segundos e os muradáns fechando a serie. Os outros 4 conxuntos da Liga B retábanse na quenda de honra a Castropol. Bastaballe con rematar para certificar matemáticamente o título de ascenso, pero os da Ría de Leo quixeron proclamarse campeón so grande. San Bertolameu Oversea B viraba por diante de Amegrou e Cedeira, que marchaban igualadas. Imparable a invicta Castropol, triunfo título de ascenso. A filial de Meira remató a 41 segundos e Cedeira puido con Amegrove, que se tivo de conformar con ser cuarta na regata. Festa por todo alto en Castropol, xornada redonda nun día histórico para os gañadores matemáticos da Liga B 2022. Chegamos á primeira virada máis ou menos igualados, despois Meira empezouse nos ir un pouco, pero dimos mantido ben a distancia, e bueno. Que non podemos pedir máis, ganar la bandera despois de 20 y pico años en casa y hacernos campeones de Liga, es un sueño. Mellor imposible para Castropol, vencedora por diante de San Bertolameu e Cedeira. A falta dunha xornada, os asturianos xa teñen no peto o billete para a Liga. Bueno, acabamos de ver, era outro resumo, o da Liga B, con ese título de Castropol. Así que aí temos os dous convidados, temos a Laura Villabrille e a Iago García. Bueno, imos falar primeiro con Iago, xa que o temos por aquí. Imos a falar, como acabamos de ver o vídeo, Iago, bueno, antes de nada, darvos os parabéns, os xa campións, aínda cos árbitros. Suíces árbitros non lle gusta que digamos que sodes campións, porque aínda vos poden descalificar na última regata, así que, bueno, sodes campións, aínda hai que certificalo esta fin de semana. Bueno, Iago, como foi esa regata na vosa casa que estivestes imparables, a verdade, destes vos unha homenaxe boa. Bueno, muchas gracias y la regata en Castropol, da igual como quede, siempre va a ser increíble, porque tenemos una afición que nos apoya tanto en el club diariamente como cuando hay regata, que es increíble. Solo hace falta ver las fotos de cómo estaba el muelle lleno el domingo. Sí, Steven Evalí, un ambientazo. Aparte, é moi boa iniciativa esta de que lle daba de sopano verde, ¿no? A toda a xente que andaba por ali, que claro, eu cando cheguei ali, guau, pero todos son aficionados de Castropol aquí, ¿no? Pero que lle daba de esa a todos os equipos. Imos ver mentras esa galería de imaxes aí. Bueno, boa iniciativa esa.
Sí, fue una iniciativa que tuvo el ayuntamiento y se repartieron, yo creo que pasaron de los 1000 pañuelos que se repartieron el domingo, la regata. O Sí, sea sí, a que verdad que había un estaba ambiente. a tope todo. Sí, sí, había un ambientazo. E aí temos a ese equipo que fixestes unha regata na que despois falando co voso patrón dicías, no momento que vos vistes en cabezas, aí xestes, esta así que si non se escapou ningún ata agora, esta ainda menos, non? Sí, es que nosotros salimos a hacer nuestra regata, como en todas las regatas. No dijimos, vamos a ponernos delante y luego aflojamos, porque no, no. Nosotros por la puerta grande siempre. Y salimos, vimos que estábamos delante y seguimos apretando, apretando, apretando hasta llegar. Y al final, una alegría que no sabíamos ya si llorar, si parar para respirar o qué hacer. Porque, aparte, facía máis de 20 anos que Castropol non gañaba a súa bandeira, porque hai que dicir, como agora escoitábamos no vídeo, que era a 34ª edición da bandeira Princesa de Asturias. Cantos anos tes ti, Iago? Ti cantos anos tes? Yo tengo 18 años. Pois mira, ti Todavía non nunca nacieron viras, cuando aínda non naceras cando Castropol gañou a Ría de Leo, gañou a última vez a súa bandeira, por iso. Algo histórico, ¿no? O que vivistes. Sí, la verdad que sí. Y se notó mucho, sobre todo en los aficionados mayores, que estaban también con un alegrón encima que, claro, ellos, sabe Dios, no contarían con volver a ver a Castropol ganar la bandera en casa, pero ahí está. Aparte, hai que dicir, hai xente, digamos, con experiencia, xente con idade, que vos sigue, que son moi fiéis, Tedes aí, van a todas as regatas con vos, Sí, sí, la verdad que este año sobre todo nos está sorprendiendo, que nosotros tenemos regatas que son 3 horas de viaje y cuando llegamos allí ya están la afición allí preparada para animar. Estou vendo as fotos agora que fixo a Liga, son imaxes espectaculares, Tedes que enmarcalas, Esas saindo aí co sol, como estaba caendo e que saídes aí levando a traiñeira, está realmente chula. Bueno, imos ver aí a clasificación, como quedaron as quendas, as dúas quendas que acabamos de ver no vídeo. Houbo poucos cambios. Para valorar algo así, algo diferente respecto a outras regatas, estivo aí Cedeira, que lle gañou a Megrove, non? Eso foi un pouco a sorpresa da xornada. Sí, sí, vemos que, o sea, estaba quedando de cuarta o quinta y le salió muy buena regata este fin. E creo que xa o ano pasado Cedeira na vosa regata se o fixera moi ben, non? Ata non sei se gañara, agora non me acordo. Para la bandera, sí, sí, en nuestra regata llevar la bandera. Y bueno, nosotros, sí, pues, sí. orgullosos de que le saliera bien la regata porque son contrincantes, pero también son compañeros. Llevan varios años compitiendo juntos y cuanto mejor les vaya, mejor. Bueno, hai que dicir que o campo de regatas era diferente ao do Campeonato de España, ¿no? Que da fin de semana anterior, ¿no? Iso hai que puntualizarlo. Sí, es el de la regata del domingo es el que solemos utilizar para la bandera princesa. Luego el de España lo ambientamos más en el Campeonato de España que se hiciera ya en Castropol, que fue también en el mismo sitio, y también yo pude remar el Campeonato de España este año y también es un campo impresionante, con el mar que teníamos, para de poner los pelos de punta a los espectadores. Bueno, vemos aí agora como quedou a clasificación desta 34ª bandeira Princesa de Asturias, coa vosa vitoria. E como se celebrou? Celebrouse o grande, Aparte, tiñades ali vos locutores para facer a festa, ¿no? Luis Pazos e tal, eu creo que... Sí, teníamos a Luis Pazos que hasta nos trajo mejillones para hacer luego la regata y vamos, una fiesta. Luego se agarró ahí al micro y mi madre, acabamos todos cantando hasta el Ibamirenchu. E aparte que era festivo o día seguinte, non había ningún tipo de... Sí, era festivo aquí. Bueno, hay gente que aún tiene secuelas hoy, así que...
Complicouse a celebración, máis que... Sí, la verdad que... Pero bueno, moi bien, moi bien. Estivo ben. A verdade que había un ambientazo en Castropol o domingo pola noite. Bueno, pois, como tamén estemos por aquí a Laura Villabrille, pois agora imos ver como queda a clasificación, como vai chegar a seguinte xornada a clasificación da Liga de Masculina. Pois imos contigo, Laura, e tamén a repasar o que foi a regata femenina. E temos xa, como é matemática, a vitoria de Castropol, porque ten 7 puntos de vantaxe respecto a San Bertolomeu ou Bersibé. E despois, pois non hai máis cambios. Iso sí, Cedeira, como dicimos, que se achega a Megrove, queda unha regata, pois debería fallar a Megrove, Cedeira, para quitarlle esa praza que dá dereito a disputar o playoff de ascenso a Liga A. Pois repasada a Liga B, con esa celebración por todo alto de Castropol. Imos ver agora o que aconteceu nese mesmo e fermoso campo de regatas, no que dicíamos antes, primeira edición da bandeira Princesa de Asturias femenina. Así que, Pablo, damos aí e imos co último vídeo deste Soltando Estacha. A única saída do trofeo Xunta de Galicia fora dos límites autonómicos contou este ano cunha novidade. En Castropol estreouse a bandeira Princesa de Asturias femenina e a primeira edición desta regata abriu unha xornada que se completou coa Liga B masculina. A competición das mulleres regresaba coa súa oitava proba despois do alto que se fixo por mor do Campeonato de España, que precisamente tamén tivo lugar nesta localidade asturiana. A batalla sobre a auga comezou con dúas quendas lanzadas. Na primeira saíron Ribeira, Rianxo e Mugardos a Cabana Ferrol. 2 minutos máis tarde entraba en acción Salgado Perillo, Castropol e Puebla. Cada unha das series tivo unha cara dominadora. Mugardos a Cabana Ferrol alcanzaba a segunda Ceaboga con casi un minuto de vantaxe respecto a Rianxo e Ribeira. Mentres que no segundo trío as máis fortes eran as locais. Castropol viraba a 12 segundos do tempo de Mugardos a Cabana Ferrol, pero gozaba de máis de 40 en relación a Puebla e Perillo. No límite xeográfico entre Galicia e Asturias, Mugardos a Cabana Ferrol fixo valer a súa condición de mellor clasificada na xeral. Por detrás, Ribeira dobregaba Rianxo, Castropol gañaba a súa serie e colocábase a segunda, Puebla íase a quinta praza e Salgado Perillo a sexta. A falta de que se puxera en marcha a quenda de honra na que partiron Irán Pereira, Chapela Uofco e a líder Cabo da Cruz. As de Boiro impuxeranse nas últimas 3 regatas da Liga, pero en Castropol sempre foron por detrás da súa principal rival na xeral, de Chapela, Terceira e a Tirán. Non fraqueou Chapela, venceu por 7 segundos sobre Cabo. Irán clasificouse terceira na quenda e na regata. Cabo mantivo a camisola de líder, pero Chapela, grazas a súa terceira bandeira nesta liga, aperta a loita polo título. Estamos voltando a topar as sensacións do barco, voltando a versión que nos queremos buscar da nosa traíña e, bueno, hoxe saí ben, no Campeonato de España tamén, e a seguir. La verdad que muy contenta, es un muy buen resultado, pero bueno, la emoción y la afición, la verdad que nos hizo conseguirlo. Triunfo de Chapela Uofco na bandeira Princesa de Asturias. Cabo segue líder, agora con menos marxe, 2 puntos respecto ás de Redondela. Bueno, e tillamos a Laura facendo as declaracións xusto despois do remate da bandeira e agora un poquinho máis en frío. Que boa xornada tivestes, non, Laura? Tanto por ser a primeira vez organizabades a bandeira como polo resultado acadastes. La verdad que muy bien, muy contentas. No nos esperábamos este resultado, sí que lo queríamos, pero moi contentas. Bueno, cando vos ian dicindo os tempos, non vos sorprendeu vervos, porque aparte que era bastante vantaxe, ¿no? a que tiñades respecto a Rianxo e Ribeira. Sí, la verdad que en la primera boya, cuando nos dijeron los tiempos, quedamos muy sorprendidas. No nos lo esperábamos para nada tanta diferencia. Iso que está o campo de regatas moi controlado, ¿no? O tedes mamao, ¿no? Como se di. Mucho mejor que los demás. Bueno, que tal esta experiencia? Primeiro ano de Castropol femenino. Lembramos sempre que a novidade este ano na Liga Femenina. No pasado había 8 equipos, este ano hai 9, pois sumou Castropol. Que tal lo estáis pasando? Muy bien, muy contentas. Es una experiencia única que pocas de nosotras hayamos vivido. Yo en mi caso es el primer año que remo en trainera y muy contentas, queriendo cada vez sumar un pasito más adelante y a seguir. Bueno, ¿qué queredes? Montar un equipo
de tanto nivel como masculino, esa é a aspiración que tedes, porque o masculino este ano xa podemos ver, non? Arrasou na Liga B. Sí, la intención es esa. Así que poco a poco esperemos llegar como ellos. Bueno, pois imos ver aí os tempos que nos deixou a regata, acabamos de ver agora o vídeo, e aí temos, vos saístes na quenda intermedia, que realmente esta vez non se seguía a orde da xeral, non? Saíron primeiro as que están xusto por diante de vos na clasificación, e aí o que comentabas, non? O chegar ao final do primeiro longo, e que elevabades xa 18 a Salgado Perillo, que estaba na vosa quenda, pero que a Rianxo elevabades 13 segundos, cuidado. Sí, salimos muy fuertes, con muchas ganas y a intentar llegar así al final. Y bien. Bueno, no que queda de Liga que agardades. Quedamos esta fin de semana, tedes dobre cita, despois Teresa Herrera. Bueno, para vos é todo novo. Como ides a vivir? Pues a intentar hacerlo lo mejor posible. Si conseguimos quedar sextas, pues genial. Pero bueno, si no se puede, pues al año que viene hacerlo mejor. Y el Teresa Herrera, pues bueno, a intentar quedar entre las 5 primeras, pero con ganas de remarlo. Bueno, despois quedaches supoño que estiveches seguindo, non? A regata aí de Iago e dos compañeiros, como a viviches? Con mucha emoción de verlos tan delante ya, salieron también rapidísimos y ya cuando acabaron, pues increíble, una emoción muy grande. Quedaches a festa tamén, que houve ali en... Sí, quedamos todas prácticamente. Aí estaba todo o equipo. Bueno, Pablo, pidoche aí que poñas de novo a clasificación que acabamos de pasar. Aí está. Aí a temos para falar un pouco do que foi o desenlace, non? Na loita polo título, a vitoria de Chapela Uofco por diante de Cabo da Cruz. Esta cousa moi apertada, non sei se ti tes algunha favorita, ves que algunha está máis forte que outra. Yo creo que están muy fuertes las dos, están en otra liga completamente y a ver al final, porque esto nunca se sabe hasta el último día. Aparte que hai a posibilidade de que todo se decida no Teresa Herrera. Bueno, eso pois xa o falaremos. Pois así quedou esta bandeira, a primeira edición da bandeira feminina Princesa de Asturias. Eu creo, Laura, que foi a primeira edición de moitas, non? Que van vir, non? Esperemos que sí. Esa es la intención. Sí, porque o club, a verdade é que dá a sensación de que está... Bueno, pregunta que vos fago xa os dous, a Iago tamén podes falar se queres. Dá a sensación de que o club está moi ilusionado agora, non? Co proxecto e que estades, pois, vendo para arriba, non? Despois, ainda comentaba outro día nunha entrevista algún membro do vosso club que o ano pasado non o pasastes precisamente nada ben, non? Sí, bueno, a ver, el año pasado fue un año así como de transición, sabíamos que teníamos que sacar la trainera sí o sí. Yo personalmente creo que si no hubiéramos sacado la trainera el año pasado, que este año no estaríamos así, yo no hubiera podido remar, bueno, no habría tenido la experiencia de haber remado un año más, y dar las gracias a todos los que estuvieron el año pasado y nos apoyaron para poder sacar la trainera. Y pues también que de todo se sale, puedes tener épocas malas, pero también puede venirte épocas nuevas como estamos teniendo ahora, y aguantar todo lo que se pueda sumando cada vez más, y sobre todo que haya buen ambiente y disfrutar, que es lo que toca. Está ben. Bueno, Laura, aí de facerlle algún homenaxe ao equipo masculino a maiores da celebración do outro día. Tedes algo aí previsto, non? De momento no, veremos a ver. Cando acaba a temporada, non? Haberá que acabe para celebralo. Moi ben, pois moitas grazas aos dous, a Laura e a Iago, por acompañarnos en Soltando Estacha, e parabéns a todo o Club do Mar Castropol pola organización do outro día e pola festa que se viviu co título masculino e coa gran actuación das mulleres. Graciñas aos dous. Muchas gracias. Aí tiñamos aos dous representantes do club asturiano, do conxunto asturiano que está nesta Liga Galega de Traiñeiras, e imos ver como queda a clasificación femenina, como chega esta fin de semana, o que dicía agora Laura, ¿no? Que están noutra liga, esa liga que disputan Cabo da Cruz e Chapela Uofco, que a diferenza agora mesmo é de 2 puntos. Vemos a Castropol, que está séptima con 25, grazas ao resultado desta fin de semana, a verdad que ampliou a diferenza con Puebla.
Pois isto foi, que non foi pouco, todo o da fin de semana que vimos de vivir, e agora xa imos facer un alto publicitario e imos rapidamente a repasar as 5 regatas que nos esperan nesta penúltima fin de semana do Trofeo Xunta de Galicia. Imos a publicidade. Que teñamos os anuncios das firmas que apoian a Liga Galega de Traiñeiras, Toldos Gómez, Salgado Congelados e B-Energy, e imos facer unha champa. Agora, imos facer unha champa para repasar todo o que nos ven esta fin de semana. Imos comezar por Mugardos. Temos aí a Guillermo Pereira. Hola, Guillermo, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, que temos dobre cita o sábado en Mugardos, sexta bandeira Concello de Mugardos, da Liga A, da Liga Masculina, e cuarta bandeira feminina Reganosa, e imos comezar pola bandeira feminina, que vai ser a primeira no programa. Empezamos ás 5:30, non, Guillermo? Hai a actividade en Mugardos. Sí, ás 5:30 empezamos. Bueno, bandeira femenina, que este ano é a cuarta edición, e para vos é especial, non? Porque estades nese equipo conxunto que formastes con a Cabana de Ferrol, que supón para vos remar en casa nese proxecto. Home, pois remar na casa pois é sempre unha motivación extra, ademais, pois, bueno, esta temporada estamos por temporada, fixemos este proxecto que a Cabana, non tiñamos sentido estar pasando apuros todos os anos para sair os dous clubes, e a verdade é que estamos moi contentos, a verdade. Bueno, campo de regatas, o ano pasado tivo que ser contrarreloxo, o final, este ano, en principio, regata a 6 longos, non? 6 longos ou 4? Cantos son Mugardos? Sí, 6 longos. Decidimos quitar o tren de balizaxe do medio, que foi o que nos fixo que o ano pasado tuveramos que facer a contrarreloxo, sairemos da zona do clube, e 6 longos. Temos en convite de que é unha zona portuaria, atravesamos aí. Non podemos facer a 4 longos porque cortaríamos o tráfico marítimo e a Capitanía non nos deixa. Temos que meterlo aí a 6 longos. E a ver, que tal? Bueno, en la Liga Femenina ides loitar por volver a ser terceiras, non? Estades aí nese duelo con Tirán Pereira, esta semana rachouse o empate, esa é a emoción que hai. Sí, a verdade é que sí, que estamos facendo unha boa temporada, un par de regatas malas, que tiñamos unha ventaxa de 4 ou 5 puntos con Tirán, en 2 regatas recuperaron. Bueno, ainda queda unha regatiña, temos que tratar de remontar esa diferencia, a ver se somos capaces. Bueno, e unha vez que acaben as mulleres, a Liga Femenina, que recordemos, esta vai ser
a antepenúltima xornada, porque despois quedará a do domingo e a primeira do Teresa Herrera. Empezarán os homes, e aí sí que tedes unha situación que é bastante difícil de darlle a volta, non? Despois desta fin de semana, a verdade é que estades un pouco condenados ao play-out, non? Sí, este fin de semana foi horrible. Viñemos de... Bueno, tampouco que tuviéramos uns bons resultados, pero sí que estábamos pelexando, ganando algunha regata cesantes, a Póvoa, meténdonos aí no medio deles, pero esta fin de semana foi horrible. Esta fin de semana descartónos totalmente. E, bueno, é o que é. Temos o play-out, o que pasa que vamos depender do que pase na CT tamén, cos ascensos e descensos, e ainda que podas gañar, tanto nós como outro da Liga A, os dous da Liga B que gañamos, dependemos totalmente da CT, dos temas da CT, dos ascensos e descensos. Bueno, pero máis alá da clasificación, remades en casa e super motivados, non? Para este sábado. Sí, a verdade é que sí, que unha motivación remar na casa, estar ali, esperamos que sea un bo ambiente, dan un día soleado, bueno, todos os anos temos o ambiente ali, esperemos que este ano tamén sexa outro ano que teñamos bastante xente ali. Temos habitual do público, é un sitio que se ve a regata casi todo percorrido, o meter as seis largos, pasar ao longo do porto de Uruguai, é vistoso para ver a xente, para o público. Hai que aparcar arriba, que a xente, cando chegas ali a Mugardos, hai parking arriba, non? Hai ali terreo e terreo para aparcar. Sí, temos que tal. A ver, o porto de Mugardos do Peirao é pequeniño. Temos que dividir as traíñas, unhas van para a zona do extremo do Parque da Constitución e outras van para a zona do club. Dividímolas en masculinas e femeninas por xuntalas todas. A masculina irá para a parte onde está o aparcamento grande, baixando o Peirao á dereita, e a femenina irán para o lado do club á esquerda, porque senón é enviame no Peirao de Mugardos meter 21 traíñas, é imposible. Entón, bueno, comparemoslo todo, repartiremos así, xa temos organizado toda a distribución, e esperar que todo vaya ben. Bueno, 6:30, que vai comezar a sexta bandeira Concello de Mugardos, a masculina. Bueno, sempre temos como premisa aquí que os clubs que van a organizar as regatas que lle den as grazas a quen hai que darlle por patrocinar e por apoiar os vosos eventos. Sí, bueno, todos este ano, bueno, aparte dos de sempre, o Concello é máis Reganosa, que son os principais patrocinadores. Este ano trouxe xente nova na directiva, unhas rapazas novas, e fixeron un traballo excepcional, conseguindo un montón de patrocinadores pequenos, que sería moito nombralos, pero sí que é verdad que, bueno, vense aí todos. Bueno, aí no cartel van buscando, xa, estou vendo o cartel, está cheo de anunciantes. Sí, fixeron un bo traballo as rapazas, moveronse moito. A verdade é que sí, traballaron moi ben. E soame que ali sempre... Porque soame que sempre tedes tenda de... Digo que estaban remando, as chavalas meteronse na directiva, bueno, sacaron tempo para facer moito traballo. Cos seus traballos, ademais, estas cousas, bueno, está moi ben. Moito mérito. E dicir iso, non? Que sempre tendes tenda de merchandising, cantina ali, creo, non? Tamén que pon o club. Sí, agora estamos facendo obras na cantina, temos recollida agora un pouquinho para facer a reunión, pero estamos facendo obras porque era moi antigo, o edificio moi antigo, temos aí a pelexa continua co Concello para que nos faga un edificio novo, un edificio náutico adecuado a poder practicar o deporte, porque a día de hoxe o edificio nos anos 60, malas condicións, e, bueno, estamos aí peleando sempre con todos os distintos gobernos municipais que van pasando polo pobo, apretándoles un pouquinho, a ver se temos a sorte que algún vese a necesidade que hai no pobo. Pero, é o que temos que pelexar. Pois, como se di nestes casos, hai que achucharlles, porque po ano hai eleccións locais, así que é o momento de apertarlle
os parafusos aí. Bueno, Guillermo, pois moitas grazas, xa che digo, imos con presa porque temos moitas regatas que hai 5 na fin de semana, esta dobre en Mugardos, Liga e Liga Femenina. Moitas grazas, Guillermo, boas noites. A vos, boas noites. Bueno, e do que vai ser a Liga A masculina e a Liga femenina, pois imos pasar o que vai ser a Liga B, que se vai despedir, que vai baixar o pano en Muros, que nos acompaña aquí a delegada de Muros. Temos con nos a Lorena León. Hola, Lorena, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, esa vai ser a despedida do ano, que un ano duro para vos, non? Despois do descenso, pero bueno, a verdade é que non fustes a unha regata porque non estaba no calendario, pero despois o sacastes adiante con moito orgullo, non? Sí, a ver, está sendo unha temporada moi complicada porque xa partíamos dunha base de que íbamos moi xustos. Despois, según vai pasando a temporada, encontraste con máis imprevistos de baixas, xente que por traballo non pode acudir. Vamos, o de sempre, o sea, que vou contar que non lle pase a outros clubs tamén, pero sí que nos estamos vendo moi apurados. A verdade é que sí. Bueno, o equipo supoño que atopa motivación para esta regata, non? Que a de casa. Esta semana costará menos ir a entrenar, o sábado hai regata a partir das 6, a sexta edición da bandeira Muros, de San Pedro de Muros. Esta semana seguro que a cousa vai máis fluida, non? A ver, na casa sempre hai moitos máis nervios. Sempre van con ese nerviosismo de que é na casa. E despois tamén son conscientes da temporada como está surgindo. Desde aquí fago un chamamento a todos os do pobo, familia, todo, que estes rapaces necesitan moito ánimo porque, a ver, a pesar dos resultados que estamos tendo, podemos decir que a nivel club estamos conseguindo o que intentábamos este ano, que o que tratábamos era de que non se desfixera o equipo, o sea, os rapaces que tiñamos que non marcharan. Ora contamos que se sabemos que as contas da plaza non dan cas da casa, non? Pero contamos con que para o ano suban 5 cadetes para juveniles, contamos con que haga algún retorno, contamos de que para o ano sea un pouquiño máis levadeiro, o sea, vai ser outro ano de transición porque son moi novos, son rapaces que aínda non teñen madurez de remo, logo, por dicilo de alguma maneira. Entonces, sí que contamos con ter máis equipo do que temos ahora mismo. Ahora mismo, gracias aos veteranos que están botándolles unha man, benditos veteranos, porque están facendo un traballo, pero chapó por eles. Tamén dicir que os rapaces son conscientes de como están e non se veñen abaixo. É que son estupendos, porque son regatas que veste atrás, veste que che están sacando tempo, o sea, que che sacan minutos, pero son moi compañeiros, moi, non sei como dicirche, son estupendos, é que eu de verdade estou encantada con eles. E tiran uns polos outros, son conscientes de que este ano era complicado, e están tirando do carro, non se rinden, están aínda sempre con ese puntiño de a ver se collemos algún segundiño. Vale, guai, para o ano vai ser mellor. Pero genial, eu de verdade, eu nada máis que palabras de ánimo para eles, é que estou orgullosísima deles. A ver, aquí un curioso que nos pregunta por Liga Interna. Vai haber xuntanza con Esteirana para o ano? Vai haber aí fusión? A ver, nós é unha liña que non pechamos, o sea, nós estamos dispostos a sentarnos na mesa e a falar. Estamos falando de un concello moi pequeno, con pouca xente xoven, porque ao fin e ao cabo todo o mundo marcha para fora, e vas vendo que ano tras ano cada vez hai menos efectivos, o sea, non hai xente. Entonces, eu non descarto. A min, personalmente, a mí faríame moita ilusión. O sea, poder chegar a un entendemento
é que os dous clubs se chegaran a unir en Treinera, o sea, que cada un tuvera as súas bases, porque tampouco é cuestión de que ningún equipo desapareza, pero despois sí que xuntarnos nunha Treinera. A min iso, a verdad, que me faría moitísima ilusión, e non descartamos sentarnos na mesa e falalo, dialogalo, pero bueno, son cousas moi delicadas, moi difíciles, e está claro que son cousas que hai que ter moi ben amarradiñas, moi claras, ter todos dous dedos de frente e ao fin e ao cabo o que tratas é de que, xa non polos que estamos agora, sino polos que veñen detrás, porque isto non é para ahora solo, o sea, se conseguira unha cousa así sería para que os rapaces que veñen detrás teñan donde practicar este deporte. É unha pena que no noso concello por falta de unión ou por falta de que non hai rapaces que se perda. Bueno, iso haberá tempo, unha vez que acaba a temporada, ¿no?, para planificar todo. Imos a centrarnos na bandeira desta fin de semana, a sexta, bandeira San Pedro de Muros. Como hai o campo de regatas, un pouquiño para aqueles que non os coñezan, que, bueno, o campo de regatas supoño que é habitual, ¿no?, en Muros. Sí, a ver, vai ser un campo a 6 longos, porque as distancias non nos permiten facelo máis, o sea, facer os típicos 4 largos. Entonces, son, bueno, eso, 6 longos, 5 viradas. Vai ser unha regata na que, evidentemente, nestas regatas de 6 longos, a maniobra do patrón vai xogar moito. Entón, aí é onde se van ver os patróns, vaise ver a disposición de todos eles. Iso sí, xa vos aviso, parece que vai haber nordés e ali pega, pero de costado total. O sea que vinde cas palcas, vinde preparados, porque ali pega bien, o sea, despois vai nos coincidir con marea baixa, porque por culpa da fecha non se pudo coller outra fecha, e sí que nos coincide marea baixa, pero, bueno, tema calado non hai problema ningún, hai suficiente, o único, pois, ter que salir pola playa ou pola rampla da outra zona, pero sí que a boia pode que teña aí unha pequena desventaxiña, porque sempre che pode dar un pouco o rebote das olas, sabes, o que, bueno, eu chamo un bate, e aí sí que pode, pero, bueno, tampouco, sabes, máis ou menos están bastante igualados. E, bueno, moito, o sea, se dá sur, estamos libres, porque aí dá totalmente o abrigo. O problema é o nordés, e dá nordés, en principio, polo que o que me dixeron os entendidos, porque eu, a verdade é que eu hasta que chego o día non me entero, pero ben, o sea, que veñan preparados para marco de costado, que os patróns e os remeiros pasan o mal. Vai estar entretida aí. Bueno, está Muros, supoño que ata arriba de turistas, ¿no?, porque é unha localidade moi turística. Vai a ser sitio fermoso, víamos aquí ahora ainda imaxes desde o aire de Muros, e a quen temos que agradecer, e ademais do Concello, que sabín por aí que patrocinador do evento, a quen máis te queres dar as gracias. Pois, se me permites, teño aquí unha lista, porque teñemos a varios que nos axudan bastante. Leo rapidamente, porque son bastantes os que nos axudan, o sea, bueno, evidentemente, o Concello de Muros, Cofradía de Pescadores de Muros, Buques Balallo, Mariscos Insua, Almacense Eleuterio Balallo, Hotel do Porto, Cociñas Reica, Comunidade Montes de Serres e Almacéns Castillo. A ver, despois tamén hai que agradecerlle tamén a maiores e os donativos dos negocios locais, particulares, e a axuda dos socios. Pero, bueno, estes que nombrei veñen sendo os que máis, os máis presentes, entón, por dicilo de alguma maneira. Pois moi ben, hai que agradecerlo a todos, e a verdade que sempre estén apoiando, e ademais este ano, pues, o tipo non vai moi ben, no, pero aí están dando callo nas duras e nas maduras, non, os patrocinadores. Sí, ademais, mira, acabas de dicir duras e maduras, e levamos unha semana dicindo no Facebook e todo, nas duras e nas maduras, porque é que non só hai que animar os equipos cando están arriba, o sea, cando están abaixo é cando máis apoio necesitan. Entón, estes rapaces ahora mismo, co esforzo que están facendo, co ben que están levando anímicamente e todo, é que
fai falta que vexan que non están solos, que o pueblo está con eles, que estamos todos con eles, o sea, necesítano, e a mí gustaríame moitísimo que ese día que o notaran. Sería un xeito fermoso, non? De poñer punto final a temporada, inxección de moral e a pensar aí no futuro despois deste ano. Bueno, Lorena, pois moitas grazas, vémonos aí o sábado en Muros, que sempre un placer, a verdade, ir a un sitio tan bonito como ese. Así que graciñas por estar en Soltando Estacha. Vale, moitas gracias, chao. Aí pillamos a delegada de Muros, que vai exercer de anfitrió ao sábado, e pasamos a rapidísimamente o domingo. O domingo imos a ir primeiro coa Liga A, volvemos ao sur de Galicia, a 36ª bandeira Concello de Redondela da Liga A, organizada polo equipo Revelación. Equipo Revelación desta fin de semana. Está intentando poñer ben o móvil o noso convidado, Noli Pérez, directivo de Cesantes, que creo que se quedou aí xusto o móvil. Nos estaban chamando xusto agora e quedouse aí parado. Pero bueno, que estábamos falando, esa bandeira Concello de Redondela, 36ª bandeira Concello de Redondela, organizada por Cesantes, que vai ter televisión en directo, vai ser a regata desta fin de semana. E aí temos a Noli, agora que solventou a situación, o directivo de Cesantes. Noli, boas noites, se me escoitas por aí. Ui, debes estar muteado aí, Noli, a ver, intenta aí desmutearte no micrófono ese. A ver, ou se non, probas a entrar e sair, que é o truco que sempre dicimos aquí en Soltando Estacha, para ter unha boa conexión. E bueno, esta regata da Liga A masculina, que vai ser a última antes do Teresa Herrera, pero aquí, obviamente, vai quedar definido os postos de playoff, de permanencia. Falábamos antes con Mugardos, pois outro equipo que está ocupando eses postos é Cesantes Rodavigo, pero que está intentando escapar aí e está acabando a temporada con forza. Aí podemos ver as imaxes e toda a información desta xornada organizada polo Círculo Deportivo de Cesantes. A ver se somos capaces de recuperar aí a Noli, que estaba aí loitando co móvil. E, bueno, falaba agora Lorena da importancia do vento en Muros, pois en Cesantes, é un campo no que sopra moitísimo, campo tamén moi fermoso, coa illa de San Simón, o Carón, e a ver se Noli nos dá aí unhas premisas de como vai estar o tempo. A ver, Noli, a ver se podemos falar contigo. A ver, ahora se estabiliza a imaxe, pero o sonido é o que non nos chega. A ver, probamos aí. Hola, hola. A ver, Abraham. Ahora aí, perfecto, Noli. Aí o temos. Hola, Abraham. Bueno, estaba dicindo eu, tes algún tipo de previsión meteorolóxica aí para o campo de regatas de Cesantes? Bueno, esperamos que non haya demasiado vento e poder facer a regata tranquila. Por eso escollemos o horario de mañán para non pasalo mal, como pasamos os últimos anos por culpa do vento. Sí, o ano pasado, lembrome, cando se levantouse de verdade aí o vento. Sí, foi duro. Foi duro para todos. Pos de terra, pos do mar, para todos. Bueno, presentábate eu como membro do equipo Revelación da fin de semana pasada, porque vaya dúas regatas que se marcaron aí os rapaces, non? Bueno, sí, levamos tempo intentando gañar a tanda, conseguir loitar cos punteiros da nosa tanda, pero bueno, estivemos preto en varias ocasións, pero costou, e bueno, por fin se conseguiu. Algúns axustes, algunhas axudas que se fixeron, o equipo central conseguiuse dominar a tanda ese fin de semana e esperemos que siga a semana seguinte. Bueno, estades a un punto
Noli, de librarvos do playoff. Quedan 2 xornadas. As contas están claras, non? Tens que quedar por diante de Puebla, non? É o rival directo. Sí, está moi competido, Puebla seguramente vai exprimirse ao máximo, nós temos que centrarnos en Mugardos, en intentar estar diante na tanda e loitar hasta a última palabra, que é o que nos queda. A temporada deus así e agora hai que sacala hasta o final. Estamos en posibilidades de facelo e os rapaces van a intentar, seguro. Parece que o parón que houbo polo Campeonato de España parece que a vos veu xenial, non? Para o que dicías ti, para asustar algunhas cousiñas, que se fixo aí para cambiar esa dinámica que levabades? Sí, a verdade que eses días de entrenos que tuveron tamén descanso, porque o sábado que non se competiu, pois a iso ao mar, fixeron moitas probas, buscaron as alternativas mellores, o domingo descansaron tamén para despexar un poquinho a cabeza e centrarse na remada, que sobre todo o que nos está dando poder estar diante. Remar ben, remar en equipo, estar xuntos, olvidarnos do pasado, do que se fixo para atrás e mirar cara adiante, e iso que nos vai a sacar dos postos traseiros. Bueno, como se di vulgarmente as habichuelas que vos las ides xogar en casa, o campo de regatas é coñecido, vai ter tele, ¿no? Que iso seguro que unha motivación a maiores. Como estades vivindo esta semana dende a directiva? Sí, ben, bueno, estamos intentando preparar unha boa regata, intentando facer un bo balizaxe para que non haya dificultades. A nosa zona é complicada porque temos un fondo moi blando, hai moito fango, é difícil buscar firme para poñer as bollas de terra, o tema das rabizas, miras que as treiñas tiran e moven o campo, pero bueno, estamos intentando facelo o mellor posible para facer unha boa regata, que todo o mundo acabe contento. Vámonos a apartar de ver viradas porque tamén vamos a facelo a 6 longos, e bueno, temos un fin de semana cunhas expectativas moi boas por todas as partes. Entonces vamos a esperar que o tempo nos axude, que haya calma, que non se levante moito vento, que suele ser polas tardiñas. Entonces vamos a ver si facemos unha boa regata. E a bandeira Concello de Redondela, ¿no? A parte do Concello, que máis aporta, que máis empurra aí para sacar adiante? Bueno, os nosos patrocinadores principales, Rodavigo, Coterena, todos os patrocinadores pequenos que este ano nos están axudando, como vedes o cartel, temos Ceficar, intentamos buscar o apoio porque non hai grande industria na nosa zona, entón temos que buscar pequenos autónomos que van axudando a conseguir xuntar para facer a temporada. O Concello de Redondela, que se vede, leva 36 anos facendo a bandeira, que é espectacular, que siga facendo, que non deixe, que é unha gran axuda, e todo ese apoio é o que leva a que nós sigamos intentando mellorar. Como sabes, estamos nunha zona de clubs moi bons, na ría nosa hai clubs moi punteiros, reter a xente a nosa costa, pero temos ilusión, temos ganas, temos os veteranos que están aí tamén, como pasaba en Muros e como pasa en outros sitios, axudando a que a cousa vaya para diante. Temos mulleres que tamén se están unindo ao mundo do remo. Creo que isto vai ver e mellorando. Bueno, Noli, chegados a este punto, vos la xogades en casa, ti fas algunha promesa si eludides o playoff aquí, que quede constancia en soltando estacha. Que prometes si vos salvades? Bueno, nos prometemos dar guerra, prometemos dar forza en cada palabra, prometemos que vai estar competido hasta o final, que esperamos salvarnos polos outros. Seguramente Mugardos querrá facer a súa boa regata tamén, que tamén o merece, pero nós estamos nun punto óptimo que non conseguimos facelo antes, pero ahora estamos lanzados, esperamos salvarnos nestas dúas regatas e estar fora dos postos de descenso. Bueno, non te arrancamos ninguna promesa, Deches unha volta aí, pero non te arrancamos ninguna promesa, nin tirarte ao mar, ni nada polo estilo.
Bueno, todo se pode facer aínda. Bueno, o importante que a competición sea limpia, que todos seamos bons deportistas e que acabemos con ganou o mellor, ganou o que estuvo diante, felicitalo e depois habrá que loitar polo que quede. Pois casi sexa este domingo en Cesantes. Noli, moitas grazas pola túa presenza aquí en Soltando Estacha e sorte para todos os equipos que estáis aí implicados nesa loita. Exactamente. Moi ben, gracias a todos vos por a difusión. Aí está, graciñas, grazas a vos por colaborar. Iso é a Liga A e agora imos rematar este super repaso da fin de semana coa Liga Feminina que vai chegar o domingo a Ribeira e para iso temos con nós a Suso Silva por parte de Ribeira, adestrador do equipo que, bueno, fixo unha boa regata outro día aí en Castropol. Hola, Suso, boas noites. Hola, Abraham, moi boas. Bueno, aí vos chega a vosa cita o domingo, vaya fin de semana, ¿no? Empezades en Mugardos, bueno, despois ides para casa e aí tedes o domingo regata en exclusiva da Liga Femenina. Sí, a verdade é que sí que temos un domingo completo. De feito, a mí se me complica bastante tamén co tema da montaxe do campo de regatas o sábado pola mañán, intentar acabar o máis rápido posible para logo arrancar xa para Mugardos. Bueno, é a terceira edición da bandeira femenina, Concello de Ribeira, nun campo de regatas que o ano pasado tiven a sorte de estar ali de speaker, que é fermosísimo, a verdade, vai ser o mesmo. Estou falando agora sin coñecer cal vai ser o campo de regatas, vai ser o mesmo que o ano pasado. Sí, vai ser no mesma ubicación, igual, tamén como ano pasado, 6 longos tamén. No Porto de Aguiño, aí vai comezar a acción a partir das 11:30. E, bueno, Ribeira, como chegades aí, despois de outro día gañarlle a Rianxo, que vos sorprender a Castropol, ¿no? Que foi a sorpresa na súa casa. Sí, a ver, creo que, bueno, que chegamos nun bon momento, tamén a nós tamén nos veu un pouquiño ben o parón polo tema do Campeonato de España, intentamos axustar un pouquiño máis tamén o tema de intentar levar a cabo todas a mesma remada, xa que, bueno, este ano completamos con remeiras de un poquinho de todos os lados, non? Viñeron 5 rapazas de Camargo, logo outras rapazas de Redondela, intentar que todas fixeran o mesmo. Este ano, pois, se nos complicou un poquinho máis ao longo de toda a temporada, intentar buscar unha remada que nos fora ben a todas. A verdade é que ahora estas últimas regatas, pois sí que empezan a salir un pouquiño xa para o que é para nós os bons resultados durante esta temporada, non? Contamos cun equipo moi xoven, dentro da mesma plantilla pois temos 9 juvenís que veñen de remar xa toda a temporada e queires que non, pois no ámbito das traíñas sí que están un pouquiño verdes, por dicirlo de alguma maneira, en comparación a outros equipos que sí que xa teñen moita máis experiencia, non? Bueno, lembramos que vai ser a penúltima cita da temporada no que corresponde ás que puntúan para a Liga Femenina. Aspirades a meterlle un susto. Imos ser claros, non? Suso, a Chapela e a Cabo está cousa moi difícil darlle un susto, pero a Tirán Pereira e a Mugardos a Cabana de Ferrol, aspirades na vosa casa a virvos arriba? A ver, a verdade é que, como decimos nós, Cabo e Chapela este ano xogan noutra liga, por dicirlo de alguma maneira, e logo, pois, bueno, creo que tanto Mugardos, Cabana como Tirán tamén están un puntiño por riba nosa. Queremos xogar un poquinho tamén co tema da baza de que sí que dan o vento un pouquiño a máis, veremos tamén como nos pode xogar ese ámbito meteorolóxico, por dicirlo de alguma maneira, se pode tirar ao noso favor ou non, non? Dicíamos agora Lorena en Muros que, por exemplo, o carreiro número 1 que pode penalizar, aí o sorteo de bollas vai haber algún carreiro do que ti queras escapar? No, a ver, se houbera un pouco, se fora o caso, por exemplo, deste fin de semana, que sí que houve mareas vivas, sí que se notaría un pouquiño máis, pero como nos cadra con mareas mortas e tamén a pleamar é ás 12:30 da mañá, pois casi non vai haber diferencia entre calles, o que sí que ao mellor pode penalizar un pouquiño o vento si dando noroeste ao mellor o carreiro 3, pero tampouco non vai a ser algo
poda decidir o mellor a regata. O que sí que pode decidir o mellor un pouquiño a regata é o que che comentaba antes, non? Da primeira tanda á última sí que pode a mellor ver un pouquiño de diferencias co tema do tempo, xa que ao ser solo femenina non se van a facer lanzadas, vai ser tandas individuais desde o inicio hasta o remate da regata. Bueno, sois un club Ribeira só feminino. Por qué? ¿Estades pensando en sacar equipo masculino o de momento non? Sí, a ver, de feito, na nosa comarca, por decirlo de alguna maneira, ao haber tantos clubs de punteiros a nivel masculino, sí que é un poquinho máis complicado se non vas traballando a canteira desde moi pequenos sacar unha traíña masculina, non? Nos levamos para o ano, facemos o 10º aniversario do club, pois se complica un pouquiño, non? O tema da traíña masculina. Pero, bueno, de cara ao ano que ven, sí que incluso, bueno, como primicio, sí que estábamos valorando sacar o tema da traíña masculina e dar ese saltiño que nos falta, darlle continuidade á femenina, que tamén nos suben rapazas a categoría xuvenil, e logo intentar dar ese salto xa na categoría masculina. Pero, bueno, iso queda aí un pouquinho no aire e ver como veñen a temporada que van. Bueno, o primeiro é o desta fin de semana, e a parte do Concello de Ribeira, que máis apoia este evento? A quen temos que agradecerlle? Pois un pouquiño tamén, bueno, son empresas da zona que nos botan unha man, xa nos levan botando temporadas anteriores unha man, como son Congalsa, como son Construcción Domínguez, xa che digo, como son Gonzacar, que tamén nos botan unha man, e logo, pois, un pouquiño as institucións que temos na zona, non? A Cofradía de Aguiño que nos cede o local tamén nos bota unha man en todo o que nos fai falta, xa che digo, bueno, a parte do Concello que é o gran apoio, sobre todo eso, empresas da zona. Pois iso será o domingo en Ribeira, que esta fin de semana temos 5 regatas, xa tivemos no anterior, este 5 tamén, e aí vai estar de anfitrioa Ribeira, que agora un comentario persoal que fago eu, o equipo que ten a imaxe máis chula da liga, estéticamente, a traiñeira e a indumentaria e a que máis me gusta de todos os equipos. Pois, Suso, moitas grazas por acompañarnos. Mira que horas son as 12:30 xa pasadas, hoxe foi sin noso programa, pero había moito do que falar, así que graciñas por estar hasta ahora con nós. Moitas gracias a ti, Abraham. Veña, unha aperta, Suso, e así poñemos o punto final a este Soltando Estacha, dicíamos, 10º capítulo, tiñamos 10 regatas das que falar, así que foisenos un pouco de tempo, pero bueno, a todo porque estamos no momento da temporada do Trofeo Xunta de Galicia Liga Galega de Trañeiras, así que a vindeira semana, o mércores, tamén teremos moito que repasar, agardamos vos aquí neste encontro digital do mundo remo galego. Ata semana! Stop, tripulaciones.